creo que lá no 2006 foron arrasados polo lume e non quedou nada. E entón esa pedra, nesta parte para baixo, debía ter sobre 1 metro de profundidade, e metía un respeto, e casi parece máis un fantasma que unha calavera, pero naquela facía a forma, os ollos e a forma baixo, e os nenos, pois, conocían da pedra, contaban desta curiosidade que a mí me chamou a atención, porque cousas da naturaleza, ou quen sabe, só mellor intervención humana, ou de seres destes máxicos que hai polos montes de Galicia, pois esculpiron estes 2 cuencos, que por cierto estaban cheos de follas e todo, non se miraba, houve que meterlle un pau e descubrir cuencos que ademais ainda teñen unha profundidade razonable. Sí, señor. Curioso. E máis curioso é que ademais son simétricos os dous. Ou, non sei, vamos a deixar que en Galicia somos máxicos e que isto foi obra de alguén, porque ademais, antes de estar esta vegetación como agora, a mirada, a visión dende aquí tiña que ser impresionante sobre o verdugo. E ademais, se estamos nun sitio moi cerquina do inferno, da ponte de inferno, pois isto, quen sabe, o conte está aí. Este é conocido como calavera de Taboadelo, desde tiempos inmemoriales e lendas, contos, os que quirades. Eu espero que vos guste, poñerlle aí un me gusta, e eu sigo buscando pedras con Fernando, que sin ele aquí non habría maneira de chegar, nin a pé, nin andando, nin nada. Esta non sei se algún, depois se algún conoce algo e sabe algo máis, que deixe un comentario aí, así entre todos somos capaces de descifrar o misterio, vale? Eu marcho. Ala,